Vamos a darlle. A ver, vou morrer xa no primeiro minuto, seguro. Hostia, ten pa 4 partidas. Mítico moitas veces destos sempre son 3. Aquí añaden un punto extra. Vale. Ajustar o brillo, vale, o mítico. Eu vou non deixar tal cual, non me mato. Non me mato. A ver que me conta. Os bosques sagrados con respecto a Testera pronuncian non. Nadie podía demostrar nosas almas salvajes, pero tú ganaste esto renova. Vais a ver. Cambiamos los enemigos nuestros hijos extintos. Bicho, yo a todo el mundo nunca he visto. Hai que ler moito. Non esperaba ler. Eso que no Metroid tamén hai moito texto. Pero bueno. Vale, vale. Hai cinemática, digamos. Nos pegan. Non sei que acaba de pasar. Eu creo que este é primo de Carmiña Bacaloura. Non sei por que, sempre me recorda a Carmiña Bacaloura. Vale. Pode, nada máis empezar xa se pon moi dramático. Moi momento sad. Sad moment. Ala vai, xa levei un hostia. Ok. Me dá que vai ser o típico xogo que te vas... Non sei, dá má sensación de que o xogo che vai poñer nunha situación que non podes superar e que che nerfean. A ver, eso é moi mítico tamén dos Metroid, que sempre buscan a justificación. Pero bueno, non sei, ese é o caso. Vale. Neste botón ataco, neste salto, un clásico. De momento parece que non podo facer máis accións que esas. Sonido e música Christopher Lark. Hostia, cuidado. Eu xa me espero peor, tío. Ainda estou empezando e xa me espero peor. LOL. O dito. O dito. O dito. Xa me comí unha hostia. Primeiro bicho e xa me comí unha hostia. Vale, lección aprendida. What? Xa pensei que me lastimaran outra vez. Vale. Vou andar acojonado. Isto pa mí non vai a ser. No, xa me dou conta. No, é que o primeiro, te lo juro que non o vin, eh. A ver, non sei se é porque me cadrou nun momento oscuro. Aquí, non sei se os entornos che poden lastimar. Non sei, isto xa me estaba imaginando que sí. Ui, ui, ui. Isto é unha porta. Inspeccionar. Sei sobre estas palabras son solo para vos. Vos tener a forza distingue entre reúne alma golpeando enemigos. Una vez que teñas suficiente alma, mantén B para concentrar alma e curarte. Vale, isto sí que eu teño visto. Vale. Vale, aí hai unha mosca voando. Bueno, unha mosca. Vale. Pensei que ibas a ir en línea recta. Hostia, o que eu pensei era que o camiño este iba a estar cortado. Estou vendo que ainda estou empezando, xa me parece isto un laberinto, tú. Supoño que cara arriba non ataca.
O que collo non sei se son moedas ou que carallo son, pero bueno. Aí sí que ataca cara arriba, carallo. Vou acojonado, eso que de momento non vi nada de outro mundo. Pero vou acojonado. Mira, aquí un pincho. Bueno, non me fixo nada. Sí, bueno, igual cos Metroid, entendo. Bueno, ti non sei se xogaches algún Metroid. Oh, shit. Shit happens. Vale. Oh, fuck. Pensei que me daba, Vale, sí. Claro, é o que caracteriza a un Metroidvania, ¿no? Que ao final tes que volver a explorar zonas xa visitadas porque vas poder acceder a elas cando desbloquees habilidades. Se os primeiros de semana son máis alá deste punto, espera a terra do rei e o creador. Cruzar este umbral e obedecer as súas leis. É dicir, a última e única civilización do reino eterno. Hollow Nest. É porque teño unha choia de vida azul. Teño unha especie de escudo ou que cojón? Foi cando rompín aquela especie de crisálida azul. Vale. Hostia, que detalles. Agora vai andando, xa non corre. Boca Sucia, a cidade desvanecente. Boca Sucia, bo nombre, sí señor. Temo que solo quedo eu para darche a benvida. Nosa cidade quedou en silencio, como podes ver. Os outros residentes se parecen, baixaron ao pozo un por un ás cavernas inferiores. Antaño houve un gran renovación na nosa cidade, que va a ruína, pero ainda atrae xente ás profundidades. Riqueza, gloria, iluminación, a escuridade parece prometer todo iso. Seguro que ti tamén queres buscar os teus soños aí abaixo. Bueno, pois ten cuidado, un aire enfermizo enche o lugar. As criaturas volvense tolas e os vexeiros perden os seus recordos. Ao mellor os soños non son tan bons despois de todo. Vale. Vale. Descansar. Esto sirve para guardar, entendo, ¿no? O algo así. Por nada nos abriremos pronto. Vale. Oh shit, man. Sí, xa vi. O típico de non cerra o xogo mentres aparece este símbolo. Claro, igual, a ver, é que eu os Metroids salvo, bueno, a ver, o último no, pero como suelo rexogar moitos Metroids, sei para onde teño que ir. E aquí, a verdad, isto terá, non sei se máis adiante terá un mapa. Hostia. Un arma tradicional de Halloween, só. Hostia, pero non se pausan os enemigos cando están neste menú. What the fuck? Bueno, aquí sí, pero aquí no. Sí, a ver, supoño que habrá mapa, pero de momento non teño acceso a él, entendo, ¿no? Hostia, cuidado, É como Dark Souls, o sea, en Dark Souls tampouco se pausa cando vas ese menú. Non sei, eu aquí estoume... A ver, que en Metroid tamén pasa, que a veces nos primeiros compases aparecen cousas que non te esperas. Joder, son manco, tío. Son manco,
Manco! Vale, este ten un corno. Imagino que fará máis daño. Vale. Son un pouco manquiño. Vale, aquí caen estalactitas á mínima, macho. Bueno, aquí supoño que cando teño doble salto. Vale. Porque sei que hai doble salto, porque, bueno, teño visto a parte que é moi Metroid. O doble salto é moi Metroid. Ou o salto largo. Que non sei por onde ir. Vou por arriba. Oh my goodness. Hostia, que malo. Eu iba a saludar. Eu iba a saludar en plan, amigo. Que tal? O sea, hasta aquí non ven. Vale. Oh my god. Oh fuck. Pensei que pensei que morrería antes de deixarme neste estado. Creo que non o vou dar matado, non? Non o dou matado, non? Hostia, quitoume dous. Ou non me fijei. Pensei que o daría matado. A ver, inmoleime contra el porque sí. Ai, bueno, é verdad que agora teño que recuperar as movidas. Ainda que a ver se me lembro. Vale, estos xa respamearon. A ver, inmoleime un pouco a propósito. Bueno, a propósito non, pero noutro xogo non me houvese intentado ir a por un bicho que sei que me podía matar. Pero de verdad pensei que non aguantaría tantos golpes. Bueno, Manolo. O de comerse ese ataque é de mancos, E este ainda máis. No! Ui, xa pensei que non iba a poder volver. Vale. Aquí está a merda esta. Ah, que teño que matala, coño. Sei que con tocala xa estaba. Vale. Pois nada, marcho. Non sei se é cantos golpes necesita, pero bueno. Eu creo que non é o momento de enfrentarse a ese bicho, entendo. Entendo, vamos, eu cheguei a esa conclusión. Vamos a volver para atrás. Porque, bueno, aquí os bichos se respamearon, non? É que quero mirar unha cousa. Está guapo o detalle de que sea destruible o escenario, tío. A ver que carallo hai aquí. Teño curiosidade. Ui. Templo do Lobo Negro. Este é un bicho. Non. Pois agora xa pensaba que sí. Alguén desea encontrarme con outro baixo destes sendeiros olvidados. És baixiño, pero pareces forte. Son que real, teño certa obsesión cos lugares inexplorados. Este antigo reino alberga moitos mistérios fascinantes e un deles máis intrigantes está xusto diante de nós. Un gran ovo de pedra que yace no cadáver dun antigo reino. Este ovo está quente, certamente desprende unha aura única. Podes abrir, está cheo de extrañas marcas. Cantamos misterios, quen sabe que outras sorpresas nos esperan nas profundidades. Vale. Vale. Por que? Porque che din cousas diferentes. Bueno, si, xa vin que antes o vello do principio
me dixo outra cousa. Sinceramente por estelar dende fai tempo, tantas histórias repletas de mareiras raras non podía seguir existindo. Teño que ver cos meus momento de este mundo así cobrou vida. As criaturas están revoltas e a terra ruge, e o aire é denso. Pregúntame que se dará todo isto. Non se vai solo con Saya, que non. Te seguro que non che parece que van a explorar todas as... Vale. A ver, eu entendo que máis adiante terei unha arma que fará máis daño. Eso xa é algo básico que asumo. Esas taratitas son moi falsas. Vamos a ir por aquí. Uy, me gusta. What the fuck, man? ¿Por qué se me pausó? Esto que son oritos. As monedas esas que collo que son cartos. Entendo que sí, pero... Aquí hai pinchos. Vale, esas non podo coller. Oritos, man. Hostia, este salta, tú. Me gusta que quede o cadáver aí, porque me dá a sensación de que vai volver a levantarse, tío. Como huesitos do Super Mario, sabes? Queda aí, pero diste, non está morto en realidad. Vale, Manolo manco. Vale. Vale. A clave está en spamear algunhas veces. Ai, Manolo manco. Hai alguén murmurando por aí. Vale, aí hai algo que teño que salvar, pero como non teño doble salto non chego. Toma polo cu. Ahorita, man. Hombre, Sullivan. Vale. Bichos novos. Eu aí sinto algo tocho. Xa casi cae abaixo. Au. Hostia. Antes houve un momento que o bicho me quitou 2 de vida, non? Ou é que me despistei pensando que tiña 2 e só tiña 1. Pero eu xuraría que me quitou 2 de vida. Cando morrín antes. Pero bueno, tampouco estou seguro. Bueno, máis tamén non asumo, pero... Claro, estou empezando, se xa me quitan 3 me cago na puta. Ainda que, bueno, a típico situación na que hai un bicho moi chetao. A ver, no merda, hola. No Metroid tamén hai zonas que están pensadas para ir cando xa tes, digamos, un blindaje superior. E se vas co blindaje básico, pois fanche moito dano. Non sei se aquí existe ese concepto tamén de blindaje, que seguramente tería sentido. Aquí hai chorando un.
Amigo! Non chores, ó. E non lle podo dar mimos ao vello ese. Non lle podo dar mimos. Igual teño que ter doble salto. Pobre vello. Hostia, gástame energía incluso se teño vida ao máximo. Como se come eso? O sea, inténtase curar aínda que teña a energía ao máximo. LOL. Pero o mapa entendo que de momento non teño acceso a ningún mapa, non? Se paro de saltar. Estou moi saltarín, xa o sei. A ver se non dou a volta en balde. Oh shit. A ver, vamos a mirar. Teñolle que dar para arriba. É algo que tan fixe, a verdad. Hola. Eu creo que non, Non lle podo cuspir que non chego tan arriba. Eu creo que non me ve, son moi enano. Inspeccionar. O camiño peregrino. Viaxeiros de Jonas descender polas verdes espesuras hasta a cidade, no corazón do reino. Aí todos os deses cumpliránse. As preguntas atoparán resposta. Vale. Hostia. Oh my god. Fucking shit, man. Me dá que é moi pronto para vir aquí. Ahora sí que... Antes aprendín que non me debo enfrentar a bichos grandes. De momento. Entonces, de momento vou limitar a ir polos sitios nos que podo explorar. Merda, caín. Voume tirar. Veña. Vale, aquí hai un... Hostia, pepiño grilo. Aí non é. A ver, gane. Viñeche explorar estas preciosas bellas ruínas. Se é así, ignórame. Encántame explorar, perderse e volver a encontrar o camiño é un placer como ningún outro. Ti e eu temos unha sorte increíble. Son cartógrafo e agora mesmo estou dibujando esta zona. Gostaríache comprar o que leva hasta ahora. Mira, tío, que carallo. Sí, veña, toma, amigo. LB. Mapa pode ser útil, pero só non che vai dicindo isto. Seguro que como se a miña muller a miña muller Iselda. Acabo de ir a unha nova tienda de mapas en Boca Sucia, na que vende todo tipo de cosas baixas como a ti. Incluso venderá algún dos meus mapas antigos de vez en cando. Volve a verla cando termine de crear unha zona, sempre se alegra matando. Que cabrón, o sea, que este xogo, claro, xogan con eso de comprar o mapa e despois a brúxula. Va, a ver, está bastante guai. Ese detalle, sí señor. Eso de aí do medio entendo que é un boss. O que non me acaba de situar ahora mismo. Se vos digo a verdade.
Pero bueno. Doritos, man! Ainda que, bueno, este Dorito non ten moito, máis ben é plata. Unha entrada segreda. Oh, fuck! Shit, man! Vaya trampa! Quería coller os cartos, coño. What the fuck, man? What the fuck, man? Hostia, que me sacan dous. Ai, no, non me sacan dous. Oh, shit, man. Fucking shit, man. Isto sí que é unha trampa que non me esperaba. Isto sí... Bueno, non desaparecen, eso es bueno. Quero ir por arriba, a ver que hai. Bueno, non sei se hai algo aquí. No, non hai nada. Aquí hai Doritos, man. Habrá límite de Doritos, 999. Podo ir por aquí. Agua. Unha silla. Vale. Sí, a miña primeira morte. Volven a estar eses bichos aí. Vale, non pasa nada. Que a ver, foi un pouco sin máis. Buh, ese bicho non me gusta. Non me gusta ese bicho que estou vendo aí. Que entendo que é algo que non se mata. Vale, jodite. Doritos, man. Creo que hai casos que sí, pero non estou seguro. A mellor, eu creo que se me alexo al menos un par de pantallas, a mellor sí. Pero antes matei uns bichos que non volveron a aparecer. Pero eu creo que sí, en general, se te alexas o suficiente volven a aparecer. Nese aspecto é moi similar a Metroid. As similitudes de momento vexoas bastante claras. A única diferencia que vin polo momento é o tema de comprar o mapa. Que bueno, é algo original. O detalle de ter que comprar os mapas. Vale, problemas a la vista. Aquí se salto bato arriba. Vou caer aí. Aí non. Vou pasar das moedas porque quero seguir. Para que den polo coas monedas. Ao guardar, non? Vou asfar un... Estou aquí co Hollow Knight. Manqueando. Vou un pouco acojonado, pero bueno, xa vou collendolle un pouco o truco. Pero vou acojonado porque non sei o que me vou encontrar. De momento as sorpresas non foron nada sorprendentes, pero un pouco desagradables. Que hai outro banco. O sea, entendo que ahora volven a aparecer os bichos. Sí, efectivamente. O que decía aí... Thrustmaster. Inspeccionar. O máis que de viaje é un símbolo de un cervo. Insertar geo. Que cojones é isto?
Bueno, vou pagar, así sabemos. Ah, vale, para cambiar de zona. ¿Y qué pasa ahora a campana esta? ¿Esto para qué sirve ahora? Ah, para desbloquear como un punto de teletransporte, entiendo. Para cambiar de zona más tarde. Vale. Basta encontrar sufrimento. A ver, siendo un Metroidvania... Ah, vale. É un detalle importante que non provei. Pasou unha teña desde a última vez que oín a teña da campaña estación. Retumbou a cero e metremo hasta ti. Todos estes anos fixéronme sentir dolorida e cansada e olvidei moitas cousas, pero o sonido da can sempre me traerá de volta. Estes camiños esténdense hasta as profundidades de Hallowness. Se queres viaxar por eles, chámame desde a plataforma e levarete onde teñas que ir. Fai un tempo que recordo estes camiños, recordemos. Son camiños polos que tenemos. Sempre non hai cando era xa. Tengo que forma, pero sí, agora parece que estamos... Tío, é as que Dios, caray. Vale, a plataforma, que plataforma, meu? Ah, viaxar aquí. Vale, pero entendo que non... Ah, bueno, podo ir a Boca Sucia, vale, imos ir a Boca Sucia. Porque aí creo que podía comprar un supuesto... A supuesta brúxula. Ah, bueno, importante abrir a porta. Vale, ahora esta porta está aberta. Vale, este a que... Es comprar un mapa, realidad me memoria que aún debería momento, pero es sobre está ausentes por onde abaixo. Parece que comprar 3 mapas novos para a tienda, pero gustaríame que pasara máis tempo aquí. Non, o sea, por aquí. Non teño moito interés en levar a tienda eu mesmo. Vamos, teño algo para vender. Brúxula caprichosa, 220, moi bien. Vale, entendo que sirve para todos os sitios. Gacela saltitante. Moitas gracias por ese follow. Vexo aquí moitas movidas que non teño puta idea para que son. Esas son as da tenda. Podes usarlos para marcar puntos no mapa. O sea, os marcadores no mapa teño que usar cousas que teño que comprar primeiro. What the fuck? What the fuck? Really? Vale, isto entendo que é para enseñar sitios onde curarte. Buah. Vale, a ver, tiña que haber un propósito para as monedas, estaba claro. Pero isto non acabo de entender. Entendo que isto se o pillo é permanente e me aplica para todas as zonas, pero que non o sei. Vou comprar isto, que den polo. Igual me arrepinto, pero bueno. Estou xogando un pouco volé. Ajá, vale. Espera, agora xa entendo o da estación. Antes aquí non podía seguir. Sí, supoño. Vale, antes é verdade que aquí creo que non había nada. Bueno.
Isto sí que está guai, que estou vendo que xa bastante pronto tes un sitio para ir dun punto a outro rápido. Ainda que entendo que non será a tónica habitual máis adiante. Vale. A ver, o xogo está pouco que vin hasta agora, está me molando. Agora que xa sei que chegará un momento que... Hostia! Como dixo o Faron, na que vou sufrir, porque, bueno, xa sufrí no Metroid Dread e non é un Souls-like. Este supuestamente sí. Vale. A ver, amigo, vai tomar polo cu. Mima. Teño que aprender un pouco aí a atacar, eh. Oh shit happens to me. Hostia, que soltou dous pequenos. Hostia! Que volves para atrás. Oh. Vale, vale. Pensei que xa me mataba dun golpe ou algo así, chaval. Vaya susto levei. Non sei se ir por aquí, se non. É que como non teño puta idea de onde teño que ir, a ver, que é normal en parte, non? Va, estou vendo que aquí hai unha serie de camiños que están agora o sea, como marcaos. Un que está con silueta. Entendo que son zonas que visitei antes e que e os outros son zonas que non pisei nunca. Vale. Eu creo que me vou parecer Roronoa Zoro explorando, eh. Pero bueno, é o que hai. Non teño nin idea de onde estou. Non teño nin idea de onde estou, tú. Aquí hai un ascensor. Ah, aquí subo a boca sucia, non? Merda, coño. Non te tires. Non, espera. Déxame mirar aquí unha cousa aquí. Non. Teño dudas. Au. Non, estou máis perdido con un pulpo nun garaxe. É que non teño puta idea de onde estou. Bueno, da igual, vou olvidarme do... Bueno, aquí estuve antes, pero por aquí non me metín. É que aquí creo que hai zonas que non saen, porque creo que se actualizaban ao gardar. Non é como no Metroid que se actualiza en tempo real. Aquí hai alguén picando. Isto supoño que é un enemigo. Ou non, non é. Oh, en terra pálida lixeira a miña nai en terra co sol estarase meu pai en terra dos a miña irmá cando acabes en terra tamén a miña. Podemos cantar outra cosa se prefere. Empeza a cantar e sigoche. Seguro que tes unha voz preciosa. Que faz aquí abaixo, proceso e bichos en busca de riquezas meus alrededor. Estas minas están repletas de riquezas. Hai moito para todos. Coño un pica únete. Entendo que...
Creo que algo me di que o das cancións esas poden ser clave. Non sei, dame a sensación. Oh shit, man. Perdín o tren. Oh. What? Sinto a necesidade de ir por todos os sitios que poida e así non vou acabar, A ver que hai aquí. Unha habilidade? Ou simplemente carguei enerxía? Creo que sí. Creo que isto simplemente era para encher energía. Eu malgastei, ¿no? Non pasa nada. Oh shit, man. Un boss? Non tes o mapa desta zona. Lol. Non rompe. Necesito unha habilidade. Vale. Supoño que isto xa está agotado. Vale, terei que volver máis tarde. Me dá. Vale, vamos a ver. Que eu me aclare. Aquí non teño... Ai, sí. Aquí sí que teño mapa. Pero cando salín por ali, dicíame que non tiña mapa. Non me acabo de situar no mapa, tío. Bueno, eu... Pode ser defecto do xogo, pero tamén pode ser defecto meu, A ver, xa me dei conta que parte da gracia do xogo está en ter que ir desbloqueando esas movidas. Pero sí, estou me perdendo moitísimo. A gracia está en que te mata. Vale, sí, pero da pista me refiero... Supoño que o que me dice é que son zonas diferentes, e que de momento só comprei o mapa dunha zona. Vamos, hostia, ese bicho acaba de facerse dano ao chocar contra o teito. Ou pareceu? Hostia, para un momento que... Déxame poñer aquí unha alarma porque me podo despistar, que ás 5:30 teño que marchar. Se non poño nada, olvídome. Se non poño nada, olvídome. Anti-show. What? Vale. É que dá má sensación de que a mellor teño que ir a polo boss. A mellor é a que me desbloquea algo, pero... Nin idea.
Aquí xa estiven antes. Aquí xa estiven antes. O problema é que como sigo sin saber onde estou, dificilmente me vou orientar se non sei onde estou. O mapa xa o comprei, o que teño que comprar é a brújula. Ai! Vale, aquí xa estiven, pero ali non podo chegar porque non teño o doble salto. Au! É que ahora mismo, a parte na que estou agora, non sei se sequera sale no mapa. Home, si, neso estaba, pero... Xogaxes tamén ao Hollow Knight, Charlie Bravo. Boas, por certo. Ah, bueno, sí, sí. Sí, sí, que eso sí que me dixo o xogo. Vale. Vou me meter por aquí. Aquí é onde cheguei antes, non sei que non me presentei, verdad? Te pido de cando paso moito tempo con a tenes en coña. Que sempre me encantou explorar o mundo, encontrei o señor, vamos a meter. Entonces viches a outro xogar, porque entendo que si sabes ese detalle. A ver, que o da brúxola só supuxen porque xa o vin antes, e máis xa mo dixo o propio xogo. Vale. Aquí antes cerráronse máis portas e joderonme vivo. E por aquí non me metín antes, Aquí necesito doble salto para chegar a esa zona. Oritos man. Moitos oritos. Oh shit, man. Señales, entendo que dixen uns postes que indican cousas. Ah, para. Vale. Bueno, non sei. Si, esto de aquí. Aquí esta señal. Vale. Bueno, aquí estiven antes, que aquí había un banco, by the way. Ah, vale, estou nese punto. Vale, sei onde estou. Mapa actualizado. Vale, creo que vexo algúns cambios. Ah, mira, ahora sale a boca sucia. Antes non salía. Para, como fixen eso? Ahora non sale. What the fuck? Ou acabo de imaginalo. Que cojones? Non salía a boca sucia hai un momento. Sí, pero... Ah, pera. Pero... Non sei como o fixen. Sería... Vamos a ver, me cago en Buda. Pois non sei como fixen, pero... Saleume aí unha parte que antes non se vía. E agora non a volvo a ver. Non me jodas.
No, es absolutamente igual. É porque ahora no. Algo, sí, a esa conclusión tamén cheguei eu. Ah, mira. Joder. Mírate. Vale. Paso do rei. Boca sucia. Vale. Vale, ahora estou supuestamente no recuadro que está debaixo do boss. Supuestamente. O sea, que teño que ir para aquí, baixar e ir todo para a dereita. E despois morrer 20 veces. Aquí había algo que me impedía pasar, ¿no? No. No. Vale. Au. Uf. Lol. Mólame esa interacción de que os bichos estos maten os outros tamén. Ui. Hola Manolo, estás te poniendo nervioso, Manolo. Estás te poniendo nervioso. Vale. Fun todo para a dereita? Pois non o sei. Eu creo que a mellor ahora estou nese sitio que pon aí como unha especie de lugar sin saída. E agora teño que ir a algún lugar para subir. Aquí xa estiven antes, by the way. Vale, Manolo. Vale, da igual. Non me vou empeñar en... Bueno... Un pouco tonto aí, eh. Aquí volvo polos meus pasos, non? Non estou indo... Nah, vou volver para lá. Pero gasté energía como... Ah, mira, aquí sí que respamearon ahora, what the fuck. Mellora se recupera energía. Buah, aquí non podo saltar. Ai, sí, sí que podo. Vale, aquí hai unha señal, pero non entendo moi ben o que significa. Aquí creo que vou para o boss. Creo. Ah, este non é o... Ai, non, este é o de teletransporte. Me cago na puta. Vale, non pasa nada. Aquí podo guardar. Pues non sei onde estou ahora. Sinceramente. Estou máis perdido, chaval. Ahorita man. Contra o miniboss, que era invencible. Que non sabía como esquivar e me comía os ataques a propósito pensando que así o mataría, pero como non o matei, matóumela a min. Vaya forma de practicar máis tonta, non? Si, o do mazo.
Non sei se era un boss ou era un mini boss ou que era, pero non me vía eu moi capaz de matar eso. Será fácil para ti. Para, aquí estou subindo. Vale, por aquí creo que non estuve. Ou si, non sei. Sí que estuve. Bueno, ese enemigo sí que me sona. De vas. Son uns falsos estos, eh. A ver, es un normal. Vale, esta señal non sei que significa, pero bueno. Bo. Bueno. Aquí non estive, eh. Aquí non estive, unha porta con reunión aberta. Vale, e iso que significa? Non sei de que me fala. Bueno, así vou... Hostia, puto bicho pequeno, me cago en diola. Oritos man. Aquí non hai nada, ¿no? Bueno, sí, hai algo aquí. Que o mapa miro seguido can... Hostia. Esto mátame, ¿no? Me cago en Buda, chaval. Non teño un dash, non? Merda, vou morrer, porque son subnormal. Joder, Manolo, son manco. Bueno, aquí vou morrer, non o vou pasar á primeira. Olvidadevos que non... Bueno, non sei. Ao mellor sí. Vale. Vale, estaba me infravalorando, Oh fuck! Oh fuck! Oh fuck! A ver, bichos de merda. Cago en dios, podedes botar máis polvo. Vale. Eu miro o mapa seguido cando non se actualiza hasta que garde, pero teño puta costumbre. Vale, aquí necesito doble salto, non o teño aínda. A ver, subnormal. Joder, mira que sigo me comendo esos ataques, tío. Entrar. Hostia, este que está borracho. Ahora, maldito, que me pones como unha maza. Sí, Son Slee. Normalmente leva unha vida tranquila en boca sucia. O aire deste ruído non me vai ben, así que mellor volvo a casa. Se vos a ven a verme, probablemente sea a cara máis amable que podes encontrarte e agradeceré apropiadamente a túa boa acción. Está explorando que moitos viaxeiros valentes perderonse hasta morrer de fame en estas cavernas. Vertitas región. Va.
Aplausos, digo outro. Aplaude, aplaude. Oh, ahora necesitaba guardar para actualizar o mapa, máis que nada. E cando vou aprender unha habilidade? Teño ganas de aprender unha habilidade. Por eso pensei que me iba a andar unha hora, pero bueno, supoño que iso era unha especie de miniboss logo. Shit happens to me. Cando mate un jefe como é debido. Lol. Este matei de forma estrepitosa. Vale, aquí había un rollo para guardar. Aquí arriba. A ver, que despois... A ver, entendía su patrón e sabía como esquivalo, pero a min eses bichos que se moven tan rápido, así de primeiras. Vale, mapa actualizado. Vale, ahora vexo cousas novas aí. Nah, vamos a ver. Aquí vamos ir a Boca Sucia, que creo que teño os chollos para comprar a brúxola. E creo que o antes o máis inteligente que podo facer agora é comprar a puta brúxola. Na miña opinión. Papa nada. Bueno, o xogo está indo fluido, non? A verdade que non o preguntei ata agora, pero entendo que sí. Afortunada, quere o primeiro amuleto. Aquí pon a para activar súas potentes habilidades, pero que para o amuleto vai a menor mentre descansas nun banco. Vale. O sea que solo no banco podo cambiar de amuleto. Pero que fillos da puta. Bueno, aquí hai como... Es una vocación por dar siempre que se abra un mapa con conseguir... Vale. Ahora pasarei de ser Rorona Zoro a ser... non sei. Nami, por ejemplo, ou Sanji. Bueno, aquí... LOL. Non me imaginaba que estaba aí cando collía o portal, sinceramente. Normal que me perdese como un fillo de puta o día do pai. Falando en claro. O sea que estaba xusto aquí xusto encima está o boss. What the fuck, man? Pero aí arriba... Bueno, sí que podo. Pois menos mal que comprei a brúxula. A ver, entonces é o que me botaba escupitajos antes ou non? No, que aquí nunca estuve, porque senón non me salía con... Hostia, o do mazo, me cago na puta. Entendo que iso non é o boss. Pero...
Antes morrín no outro lado ou é outra zona diferente? No, é outra zona diferente, sí. Aí, atraveso... isto é trampa. Hostia, rompe... Xa pensei que rompía. Hostia puta, olvidaba que facía eso. Pero estou un pouco acorralado aquí, non? Pero cantos golpes lle teño que dar? Non sei cantos golpes lle teño que dar. Vale. Joder, é que eu estaba aí en plan... Isto é como no Metroid Dread cando me atopara cos putos soldados estes que, claro, tampouco lle ves a vida que lle queda, estás a pegarlle, a pegarlle e con ese sí que morrín veces, por eso vos dixen que se me houvese visto xogar a Metroid Dread, que bueno, aí Charlie Bravo xa me veu e xa sabe o que sufrín de primeira man. Aquí creo que necesito dash para poder pasar por aí. Ou algo mellor. Joder, como me como esos ataques aínda, tío. Son un pouco manco, Vale. E aquí hai un boss, me dixeron. Un boss chungo. Mima, eu teño medo, E se vou por abaixo, que pasa? Agora xa está, vame cerrar a porta. Oh, fuck! Falso cabaleiro. Oh, fuck! Oh, shit, man. Era visto. Oh, fuck! Demasiado lento. Muy lento. Me cago un Buda. Oh shit, man. Oh, fuck. Vou me curar, Oh shit. Poderei me curar. Vai a rompelo, chan. Oh shit, man. Vale, aí precipitei-me. Salta. LOL. Pois si, ten gracia que
Que quite un de vida, sí. Derrota ao falso cabaleiro. Emblema da cidade. O sea, que pensabades que morría aquí. Eu tamén. Hostia, esto. Esto. What the fuck? Oh, dineros. E aquí había un domazo, ¿no? Ou non, non sei. Aquí hai un camiño secreto. Bueno, secreto no, que non está pintado. Aquí hai unha habilidade, ¿no? Sí que sale, pero tengo que facer ben. Fixéchelo dentro do móvil. O mellor se actualiza sale cho rollo de... Pero bueno, é raro que empecé non sala, pero bueno. A veces pasa, eh. Gracias pola sub. Pero bueno, debería salir. É que se non pola noti creo que non sale, eh. Se non poso o texto no chat. Creo, eh. É que non me sale na fonte de actividades. Que se arrastra na escuridade, que aspecto máis de un rostro extraño, vacío e un arma inabolada. Alguén pode pero non contaré o que. Quizás a razón pola que me encontrei que necesitas a miña axuda. Non digas máis, amigo meu. Dareiche un regalo, un vil feitizo do miña propia invención, perfecto para alguén como ti. E má como vibra o mando. Hostia, doulle unha volta. Como que va? Non vas cancelar nada, non podes. Espíritu vengativo. Pulsa B para aceptar os espíritos. Se consumen alma. Recupera alma golpeando enemigos. Doulle unha volta, efectivamente. Ahora que despertaches preguntábame se farías un pequeno favor. Non pago por suposto, é solo pola amistad que nos une. Sabes, unha ría bestia que está feito o corazón do templo a súa guarida, que respetuosa, agradecía que todo que se entras e lle deses morte por min. En secreto robusta, pero co teu novo poder non será rival para ti. Boa sorte con ese pequeno favor, amigo meu. Chamán caracol. Sobre esta porta, é algo moi curioso. Esta porta non se abrirá hasta que non acabes ca vida querido que mora no templo. Non te preocupes, seguro que os espíritus merecen estarán cuidando. Fillo da puta. Con xo non sei volar hacia a frente e caminar os enemigos se constan que teu camiño. Pero un momento. Pero... Eu se pulso B cúrome. Supoño que o teño que cambiar tamén no banco. Ou non, non. Non. Pulsa B. Ah, pulsando B, vale, bo. Se gastei a energía, lol. Au.
Xa no, eso xa me dei conta. O chat está un pouco raro. Por que o dis? Velo diferente ou por que o dis? Non me leo. LOL? Hostia, pois... Que estás dentro do PC, móvil? Non... Au. Oh my. Pasa que esto, claro, gasta energía de esta chunga. Acá descubrir algo aí brasileiro. Fuck. Vale, vamos a ver. Está para recargar. Por tomar por lo culo. Ahora vou sobrado de monediñas, creo. Tomar por lo culo. Isto daba unha especie de escudo, non? Ou, bueno, é que non me quedou claro que significaba que se me puxera un chollo azul. Ah, son vidas extra, coño. Vale. O brasileiro está aburrido. Oh shit, happens. Fuck. Gastei, no, un pouco apresurado. Au! Vale, ahora entendo para que este poder. Pero sería mellor que non me matara. Joder, Manolo, mira que eres manco. Inspeccionar. Atrapa almas. ¿Y eso qué? Utilizado polos chamás para extraer máis alma do mundo que os rodea. Aumenta a cantidad de alma obtida ao golpear a un enemigo co aguijón. Aguijón. Non morras ni matas. O Viqueira quería que morrera máis do que estou morrendo. Hostia, volvín ao mesmo sitio antes. Ah, esa era a bestia que tiña que matar, lol. Ah, ahora entendo de... Vale. Arigato. Vale.
Supoño que podo ir por aquí. Ah, ahora hai unha porta aquí. Oh, inspeccionar. Perdón por irme sin ti, sin este perdido, porque non te das un salto non sabe. No, se o tipo... Chámalle paro. Ah, vale, que é verdad que estaba xusto aí antes. Este ruido fai no meu personaje. Antes queredes pensar que pensei que era algo que había abaixo que o facía. ¡Merda! Joder, son manco. Joder. What the fuck? What the fuck? ¿Cómo se me va a olla así, tío? Hola. Al final vou morrer por subnormal. Ui! Casi me pegan. Vale. Ah, mira, aquí xusto o churrumica está xusto aquí. E se fago isto non sirve para nada. Creo que teño que ter o doble salto para poder falar co vello ese. Ou darlle unha hostia. Subir. Ai, vale, ese é o pozo. Hombre, Ñaki. Papa nada. Que tal, liña Concio? Tirache sub, eh? Aí eu vexo unha sub. Igual foches ti que na tirou un día. Hostia, por que carallo non vexo o cursor? LOL. Eu vin que un día me tiraron unha sub, pero igual cada de brasileiro non saleu a noti. Que podo comprar agora? Eu creo que non me vale a pena comprar estas mierdas. Vale, pode ser, pode ser. Sí, é verdad que teño que comprar o mapa. Sí, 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 certo, certo. Vamos a guardar primeiro. Ali hai unha habitación que non visitei. Me cago en moda. Ah, este é o borrachizas. Vale, xa sei que non é este, pero quero ver o que vende este. Fragmento de vasija. Me cago en Dios, o que vende este home non é barato, eh? A puta madre que lo parió. Pero ojo onde está o dos mapas. Ou é a ese o que lle teño que comprar algo. Que amuleto este. Bah, merda. Vale. Pero que teño que comprar ya algo a este bicho.
Ainda que bueno, por lo que deixamos ya detrás. Vale. Hostia, esto me da que me vai a acabar facendo pal. Vale. Ainda que non acabo de entender moi ben o que fai este amuleto. O sea, sirve para conseguir alma máis rápido, entendo. É o que entendo eu, vamos. Git good. Que é eso de Git good? Pero vamos a ver. Aí creo que podía comprar unha movida, pero que non acabo de ver para que sirve. Espera, vamos a ver. O fragmento entendo que sirve para, non sei, desbloquear máis vida ou mellor se consigues varios. Ou, non sei. Isto mellor é para aumentar a cantidad de alma que levo. Isto é para abrir algo. Isto é opcional realmente porque non entendo. Isto tamén entendo que é opcional, ou só é para. Isto entendo que eu cando isto entendo que é porque vai chegar un momento que chega a un lugar demasiado oscuro que non vou ver un pemento e isto é como unha especie de destello un Pokémon. Cómprase todo. Ok. Bueno, isto vou no comprar. Xa que teño os cartos. Ajá. Ah, vale. Eso é o que me aparecía no inventario. E o seguinte trozo vale 1500. Ai, que bien. Que fillos de puta. Vale. Está bien, está bien, está bien. Bueno. Dado que ahora non me vou alexar do puto banco porque teño que marchar xa, o sea, varios minutos. Non vou agora enredar para que despois non poida agardar e tal. En fin, vou non deixar por aquí porque, bueno, hai aí brasileiro e Rusmaster que xa lles mencionei que tiña que marchar. 2 hours later. Unha hora casi a media estuve. Guten Abend. A mí non me fales en idioma random. Imaginaste que borra a partida sin querer. Sería posible borrar unha partida por accidente. Sería tan manco como para pasar eso. Vale. Hombre, Sullivan, ¿qué tal? Era para empezar antes, pero... Era para volver antes, de feito, pero non. Me surgieron cosas. Vale. Non sei por onde continuar, se vos digo a verdade, Sí, a mellor teño aí estados de salvado que podo restaurar. Posiblemente, sí. Bueno, eu sempre penso que teño que subir encima.
Si, os amuletos son importantes, sei, non? E xa vin como funcionan porque son moi típico de outros RPG. O rollo de que ocupan huecos e ocupan muescas ou bueno. O sea que o brasileiro pensou que non sabía que podía atacar nas 4 direccións. Interesante. Eso xa o sabía antes de empezar a xogar, de feito. O sea, sabíao, teño visto. Non sabía se iba cas teclas dirección ou era semiautomático. Pero supoñía que iba cas teclas. Vale. Hostia, aquí está oscuro, vale. Esto é a zona na que necesito o amuleto ese de 1800. Pues qué bien. Qué bien. Hostia, ¿qué acaba de pasar ahí? ¿Qué acaba de pasar ahí? No acabo de entender qué pasó. No, no, es por aquí. Epa. Oh yeah. Non sei se que fixen o disparo. Ah, ves como ahora che saleu. Aí está a suba, aí está. Que non diría, Viqueira tirando unha sus. E o chiste é que non é a primeira vez. Ui. Vale. O sea, neste xogo é moito de farmear, polo que vexo. Ah, sí, certo. Fora un momento moi épico ese. Fora un momento épico. O de Giratina. Puto Giratina, que puto asco do. Que hai xogos como ese que fai gracia que non supoñan en sí unha non supoñan tampouco un reto como tal, pero que despois de repente no final poñeche aí unha movida que non ten coherencia ca dificultad que había hasta ese momento. Vale que a ver, houve un entrenador antes de enfrentarte a él que tamén me fixera mierda, se non recordo mal. No, quero ir. A ver, non me subes. Por aquí non sei se podía seguir. Ah, vale, por aquí era por onde estaba. Aquí hai como unha especie de mierda. Isto sona a non sei se a parte final do xogo ou a algo tocho. Ou simplemente creo que é unha porta entre varias fases, non sei. Porque aquí podo sacar a hipótesis polo Metroid e a mellor non ten nada que ver. Ah, vale, aquí foi onde me enfrentei ao miniboss aquel random. Hostia, non lle dei ao B, what the fuck? Ou creo que non lle dei ao B, what the fuck? Ai, claro. Fucking shit, man. O B non che empuja, non? Podía. Oh yeah.
Aquí é onde estaba a mosca aquela, creo. O estornudo que me vai salir. Ah, mira. Joder, estes bichos sempre me tocan os cojones. É dicilo. É dicilo. É dicilo e pasa, tío. Cago en Buda. Bueno, aquí non hai salida, por lo que vexo. O que non sei se aquí hai movidas como no Metroid, que en plan accesos secretos donde colles algún ítem. Bueno, aquí non creo, porque todo o importante creo que o compras. O sea, movidas secretas sei que as hai, pero que che dean algo. Vale, eso pasoume por non moverme. Vale, vexo que eso se reactiva ao volver a... Failure. Vale, aquí xa estuvera, que foi onde collín oritos. É que, sincera... Ah, bueno, sí, vale. Sei a donde vou a ir agora. Vou seguir reto por aquí. Bueno, tamén podo ir por abaixo, porque aí ten pinta de que vou a un sitio novo, pero antes quero ir por aquí. É que o que boto de menos aquí é un minimapa, como no Metroid. Para non ter que estar facendo isto seguido, porque eu vou non estar facendo seguido, Polo menos en certos momentos. Polo menos o bo é que non é práctico. Non vas a un menú, senón que simplemente quitas e pos un mapa. Sí, sí, eso xa o vin. Móveste moi lento, pero sí, xa vin que te moves. Pasa que pode ser unha lía. Aquí non estuve nunca. Home, se eu memorizo, que eu son moi malo para... Bueno, a ver. Supoño que unha vez corre 700 veces. Pero bueno, non sei. É que a mí o que se me fai raro é o de que non actualice en tempo real, como no Metroid. Isto... Uf. Vaya cagada, tuve aí, Bueno, xa non che digo eso. Sempre me olvido de que cando mato salen dous pequenos, macho. Ah, mira, un... Vale. Non sei que... ¡No! Bo. Es un manco, Vale, salvei o fulano, pero eso que significa? O sea, que me dá? Teño que ir a un sitio, supoño. Pensei que me daba monedas ou algo. Pues, vale. Pues nada, terei que ir para esa zona que... Bueno, pero non perdín o tempo. Ao final, condeume vir aquí. Hostia! Non sei quen tirou o Prime MIJHELJ.
Non sei como dicir ese nombre realmente. Pero moitas gracias por ese Prime. Xa van 2 hoxe, ojo. Ojo, Isto, hostia. Isto recórdame a época do Breath of the Wild, que tamén había veces que traía moita xente. Ou, bueno, caía algún que outro Prime e tal. Será o Hollow Knight, o xogo do... En plan, destes que trae sorte. Vale. A ver, hombre, quero matar o bicho. Vale, este non é dos tochos, este non solta amigos. Vale. E sabes quen son, pero non sei quen és ti. De momento, o sea, con ese nombre ahora mismo non sei quen é. Pero bueno. Igual eres alguén que cambiou o nombre, ou eres alguén que conozo, pero por ese nombre non sei quen é. Agradecen sus ánimos, pero de momento estou empezando, home. Quero pensar que non me vai ir tan mal. Quero pensar, que ao mellor despois... creo que estou indo ben, non sei. É que eu... Voume perder moito aquí, Te pires. A ver, o que vin interesante do tema dos cartos e ter que conseguir as cousas pagando é que danlle un motivo, o sea, incentivan o matar bichos. Porque, por exemplo, na saga Metroid, bueno, sí que che dan curas e che dan misiles, que está ben, pero o de que che den monedas sí que incentiva. Bueno, non sei se por aquí non podía continuar, creo que non, por eso. Por aquí non podo, aquí sí que estiven, ahora que me acorda, pero non podo, entendo que non podo pasar por aquí. Vaya por Dios. Vin pa nada. Entonces, ¿pa onde teño que ir ahora? Ali hai un recoveco alá á esquerda abaixo que puden haber explorado e non explorei. É que co Metroid xa me pasou no seu día, co Metroid Dread, que perdí moitísimo, pero moitísimo tempo explorando. O sea, había veces que estaba mirando 20 veces o mismo sitio e non daba atopado por onde tiña que ir. E a mellor pasaba polo sitio que tiña que ir 20 veces, pero claro, como estaba algo escondido ou eu non o daba visto, pois así perdía 700 horas. E neste xogo hai que sumarlle o tema do mapa. Pero bueno, vamos a ver. O que me fai gracia é eso, que cando mantés pulsado o B, aínda que teña a vida a tope, gastache energía, incluso se soltas a tempo, gastache parte da alma, o sea, da energía esa. Se daslle sin querer, perdes energía porque sí. Vale, vamos a ver. A ver se por aquí non fun porque non podía, porque xa non me acordo. Vale. Vale, aquí é un lugar cerrado, non hai nada. Eu pensando que había un burato para baixar e non hai nada. Non hai absolutamente nada. What the fuck? A decepción.
Vamos por aquí. Teño que atopalo o tipo dos mapas. Ah, shit happens. Dineros. Ainda que bueno, hai veces que creo que xa non compensa tanto a veces matarse a coller as moneditas todas. Vale, aquí non me meterá nunca. Non sei se é un sitio que non me leva a ningures, pero bueno. Aquí isto dame energía, pero agora non me fai falta. Por aquí non podo pasar, necesito un power up. Seguro que hai un power up para saltar contra as paredes, entendo. Porque ahora non podo saltar, bueno, a menos así. Non podo saltar. O sea, non podo... Hombre, de puñedor. Canto me leva? Depende. Ponlle 22 minutos. Indo normal. Se non pode me levar... Bueno, é que... Hoxe, por exemplo... Pudo me levar algo máis. Entre 22, 25 minutos. Hoxe indo a modo polo tema da carretera. A miña mellor marca, non che sabría dicir. Porque o problema é que a veces hai circunstancias que me impiden. Pero houve unha vez que ya anduve nos 15 minutos. Desde que salín do garaje hasta entrar dentro, puden andar... O récord pude que anda por aí, en plan 16, 17 minutos. Non sei se baixei de aí, non me dou de conta. Evidentemente, pa que eso pase, teño que ter moitas cousas a favor. En plan... A ver, que eso é fácil que se dé ás 6 da mañán. Ás 6 da mañán... Ás 6 da mañá é moi raro que haxa tráfico, pero sí que hai veces que te topas como camión de basura ou... Ah, mira, ves? Aquí estuveron a vez, pero ainda non tiña a habilidade a... Bueno, Manolo, vale. Joder, que manco. Bueno, estou manqueando moito, tedes que disculpar. Vale, aquí é onde estuve unha vez. Ui, pero aquí non podo pasar. Necesito o doble salto. ¿Verdad? Hostia, merda. Non vira as plataformas. Pensei que era caída todo. Vale. Ah, pois sí. Sí que vin que o muñeco fai ese gesto, pero olvidábame do detalle.
No tienes más. Vale, sendero verde, vale, está en unha nova zona. O problema é a vida que teño ahora. Non me gusta nada ter tan pouca energía. Non me sinto cómodo. Vale! Basta dicilo, e xusto me pega un bicho e quedo a 1 de energía. Moi bien. Ainda por riba con enemigos que non sei o que van facer. E por riba reventan, sabes? Vale, de yo. En vez de curarme. Pulseo ve sin querer. ¡No! Fucking shit, man. Vou morrer. Vale. What? Puta agua ou veneno ou que sea eso. Vou cagao, Ahora reconozo que sí que vou bastante cagao. Joder, salen da nada porque están camuflados. Espera un momento. Non me fiaba, tío. Con razón non me fiaba. Pero eso é un bicho ou é unha trampa simplemente? É unha trampa que hai aí. Vale, podo matar. Perfecto. Ahora xa me están spoileando. Vale, Manolo. Da gusto. Vale. Non teño mapa. Hai un banco aí. ¡Uy! ¡Hostia! É donde teño o móvil. Boa. Perdón, é que xusto entraba a guardia e olvidábame. Tiña o móvil, pensei que o tiña aquí e non estaba aquí. Pero aí o colega non o oía. Estaba falando e eu non oía nada. Eu non sei se me estaba falando, pero non escoitaba absolutamente nada. Pero era do teu micro, entendo, porque eu agora acabame de chamar a mí mismo e sí que me escoito. O sea, non sei se ti me oías. Mapa actualizado. Xa ves. Bueno, o cao ardendo. Define o cao ardendo. Llamadas perdidas. Me sale ahora aquí. No, eu ando na mazán. Buah, cala a boca que anda pirolao no, en todos os sentidos. Pero bueno, aquí estou. Bueno, vou seguir polo menos unha media oriña máis, non? Ou queredes que me centre na guardia? Na guarda da noite. Hostia! Ese non é o meu amigo. Que pasa? Agora xa non vou volver a ver, verdad? Ese non era o supuesto protagonista da secuela. Non. Iba lle botar un ataque, pero xa tarde. Non chego aí.
Dineros. Au. Esto mata ao bicho, sí. ¡Hostia! Ataque en picado, fixo aí, Casi me dá, Ese non reventa. Ah, está aquí o do mapa, dime que sí. Hai moitas follas aquí tiradas. ¡Hombre, amigo! Tan húmedo, os caminos todos se llenan de formas mesmas. Hombre. Barato, barato. Hostia, xa vexo o mapa. Oh. Oh. Oh, fucking shit, man. Un figlio di puta ese bicho. Ui. Así como os pinchos. Vale, aquí é importante escoitar, porque vin que ese bicho sí que se escoita antes de aparecer. Como teño... Bueno... Pero o Sullivan non me contestou se me escoitaba ou non, tío. Estaba en chamada e non me contestaba. Isto ten unha forma un pouco fálica, Ai! Jo. A mancada. Ah, cabrón. El usou unha corda aí chetada. Dinerito. Vale. Vamos a seguir ao fulano. Bueno, é verdad que o mapa é zona inexplorada, esas partes. Ao final sí que se parece máis a Metroid. A ver, ten sentido que se parece. Oh my god!
Hostia, que che pasou, amigo? Merda, quedei sin choia. Bo, non me facía falta gastar o B. O B tiño que haber usado despois. Vale, Manolo. Cago en Buda. ¿Cómo pueden fallar eso? Por Dios. Por prisas, tío. Son un prisas. Vale, menudo sitio me puxen a curar. La tomo polo cu. Joder, pensé que non me daba. What the fuck, man? Teño que mellorar os meus reflejos, Estou tendo un mal timing. Joder, comíme eso, chaval. Non escape só. Eu non che quero pegar. Bueno, un pouco. Espera, joder. Tía, perra a través das choias, Ten unha plataforma aquí. Inspeccionar. Buah, e non usei isto nun sitio que vin esta mierda, creo, Isto para que servía? Para que carallo serve eso? Non me acabo de enterar para que é isso. What the fuck? Non sei que me dixo dun banco. Pero non sei... Hostia, falando dun banco. Pois non o vi, O puto banco este non o vía. What the fuck? Non vi o puto banco, chaval. Era para poñer este banco. Ou non? Tiña un muro. Pois non me enterei. Á dereita. Aquí. Pois non me enterei. Vale, vale. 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 Sei que non é por aquí. Pero bueno, así queda o camiño. Fail. Fail.
Hai un boss para a esquerda. Inspeccionar. Non sei o que me acabas de decir, amigo. Oh shit, man. Oh fuck. Oh fuck. Que falso. Aquí morro, definitivamente morro. Fuck. It happens. E aquí ahora se morres líase parda, non? Porque perdes os cartos todos, entende? Eso non me gusta, pero bueno. Fuck. Hostia, anda por riba. Anda por riba tira ataques a distancia, oh, hijo de puta. Merda, salté demasiado pronto. Nah, morro otra vez. Morro. No, por arriba como un ataque a distancia. Tócate los cojones. Dios, qué manco. Voy a morrer unas cuantas veces aquí, Ahora cando Viqueira está disfrutando, ou debería, se está atendendo, claro. Vale, Manolo. Non solo non me curei, sino que gastei a alma. Ahora cando me vou tiltear, ya vou perder todo. ¿Dónde tiña que ir? Aquí, sí. É que o puto bicho este jódeme. Se vou por aquí, o que pasa? Ou aquí. Creo que despois non retorno, No, aquí non podo pasar, creo. Esperade. No, aquí xa non hai bichos. Bueno, sei que hai. Joder. Hijo de puta, tío. Hago un dios. Sei que aguantaba máis, ainda menos mal. Pois vaya inútil, me matou 2 ou 3 veces, xa non sei. Vale. Que eu sabía, tío.
empezo a ter fame. Vou ter que ir chapando dentro de nada. Vale, estes bichos son como os do principio do xogo. Parecidos. Me cago en Dios. Merda. Non gli dei, tío. ¿Cómo me...? ¿Cómo me esquiva o cabrón? Vamos por lo cu. Amigo, morreu. Ai, non. ¿Cómo se introducido entre mi empresa y acaso una vez eso? Escoita, esto, Chucho, son Zate o Todopoderoso, un caballero de gran renombre. Cócete no meu camiño de novo e mostrareche como xa a miña arma termina vidas. Xa vexo xa. Que non sei, son xogos que non me interesa, necesito descansar. Claro, antes de que non sei que. Bueno, vale. Adiós, amigo. Pero en serio queres que marche? Nada, chao, loco. Aquí hai un boss. Mellor é un boss, Oh, fuck! No fucking way! É trampa! What the fuck? Normal que aquí no me encerraron. Madre que te parió. No sé si es buena idea meterme aquí ahora, pero bueno. Allí voy. Entonces es más fantasma. Este bello reino é algo terrible. Se estás en el cheiro no aire. Sei que eres. É o que intentas fazer. Non podo permitilo. Oh, fuck! Vale, gracias. Vale, curé mi panada. Vale, empeño en curar en malos momentos. What the fuck? Oh shit, eso non lo vi. Hostia puta que te parió. O me curar.
¡Qué cabrón! Eso no me esperaba. Merda. Ui. Joder, non lle dei. Joder, Manolo. Oh, fuck! Shit, man! Cabronazo, tío. Pues nada. Fuck! En serio, tío. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Tilt aim, tío. Non era difícil, Non era difícil, definitivamente. Non era difícil, tío. Nada, porque me desesperei por quererme curar. E aí foi cando a caguei. Que pasa que o que me trastocou foi eses ataques que fixo de repente que non que eran novos. Cando cambiou a táctica, fixo os ataques novos porque avanzou o combate, entendo. Iso foi o que me liou por completo. Agora xa non sei se sabrei volver. Pero bueno. Por aquí non era, E aí creo que debían romper esa corda, algo me di. Non sei. No, por aquí non é. Vale, Manolo. Ahora o problema é volver, tío. Me cago un diola. Teño que ir por aquí. Non me jodes que me cerran a porta outra vez. Mira, vai tomar polo cu, paso de ti. Ahora non quero enfrentarme a ese, que non quero morrer. O último que quero ahora é morrer. Que rabia me dou, Porque fijo que lle quedaba pouco ainda por riba. O típico de... Buah. E de tomar polo cu, non vos quero. Dios, que rabia me dá. Cago en Dios, gastei energía para nada. Puta madre, que eso sí que dá rabia, Cago na puto bicho, non corro tanto. Son moi lento, tío. Polo cu, hostia. Mellor hai un punto de salvado antes, pero como son gilipollas... Vale. Esperad un momento. Non habrá un punto de salvado por aquí? Aquí hai unha baixada. Aquí hai un chaio. Sí. Joder, eu non teño que dar tanta volta. Se morro. Va. Vamos a ver se vence ese fillo de puta. Bueno, vou sin energía. É o malo, pero bueno. Hanma no combate.
Buah, chaval, caímos el... Merda, aí liou-me. Hostia, ese ataque. Hostia, merda. Merda. Yas, ese ataque toca os collóns, Dios, é que nunca o leo, tío. Hostia. Nunca o leo, ese ataque nunca o leo. Píllame de sorpresa siempre. Ah. Hijo de puta. Xúdame a polla o puto de merda esa, tío. Morre, coño. Coño. Derrota a Johnny en el secreto. Madre que la parió. Capa de ala de polilla. Presiona RT para realizar un avance rápido hacia adelante. Usa capa para realizar un avance rápido. No chan e polo aire. RT. Hostia, ¿qué acaba de pasar ahí? ¿Acaso os busca romper os sellos? Non se pode desfacer. Hai que desfacelos. Deixanos dormir, pequena sombra. Volva a tua escala, deixanos en paz. What the fuck? Mi mau mando. Mi mau mando, chaval. Vibró aí como... Esos que eran os bosses. Os futuros bosses. Vale, isto permíteme chegar a zonas que antes non chegaba. Marvelous. Muy largo este camino. Lago de Hostia, aquí hay... Oh, yeah. Parece que vamos... Vale. Vale. Vale, pois vou no deixar aquí porque xa pasa de media e teño unha fame negra e mañán eu teño que madrugar. Ainda que mañá é venres, teño que madrugar. Pero a verdad é que ahora mismo estou nun momento no que estou enganchado, Teño que dicir que estou enganchado. Estou enganchado. Estaba aí enganchado. Lago de Vale.
Estaba aí enganchadete. Vale, aquí vense os power-ups e os objetos conseguidos. Este ainda non... Ah, bueno, sí, vale. Sí, vale. De feito tamén vin antes que se garda cando te sales. Cando llegas aquí tamén garda, o que non sei se despois de onde che deixa, pero bueno.